Con esta enerxía volveron ás aulas algúns dos 300.000 escolares que comezan o curso en Galicia. Ás portas dos colexios e institutos vimos escenas emotivas de reencontro entre amigos e tamén despedidas un pouco difíciles, sobre todo para os que deixaban os fillos na escola por primeira vez. Un pouco nerviosos, un pouco cansados por volver a despertar pronto, pero ben. Con moitas ganas de ver os seus amigos. Os primeiros días son difíciles. Eu creo que máis igual para os pais que para os nenos. O Goberno galego aproba a Lei do Clima. Obriga as empresas a ter unha avaliación especial se teñen impacto no territorio e contempla axudas para proxectos que reduzan o CO2. Tamén exixe que os concellos de máis de 20.000 habitantes cumplan para situacións extremas. Cando estea tramitada a lei, a Xunta pedirá ao Goberno o traspaso da Axencia Estatal de Meteoroloxía. Están en liberdade os 10 detidos polos altercados na volta ciclista ao seu paso polo Corgo en Lugo e Monforte. Unha das arrestadas é a responsable comarcal do BNG e concelleira en Pantón, Rosana Prieto. A voceira nacionalista, Ana Pontón, acusou hoxe a policía de reprimir os manifestantes pro-palestinos, mentres o director da volta advertiu que estas protestas poñen en perigo a seguridade de ciclistas e espectadores. Escala a crise diplomática entre Israel e España. Pedro Sánchez anuncia o embargo de armas a Israel por decreto lei. E o goberno de Netanyahu responde acusando o executivo español de antisemita e corrupto e prohibindo a entrada no país das ministras Yolanda Díaz e Sira Rego. Saúdos, boas tardes. En Lugo quedaron en liberdade os 10 detidos polos altercados nas protestas contra Israel da volta ciclista ao seu paso polos concellos do Corgo e Monforte. Unha das arrestadas é a responsable comarcal do BNG e concelleira en Pantón, Rosana Prieto. A voceira nacionalista, Ana Pontón, acusa a policía de reprimir os manifestantes, mentres o director da volta advirte de que as protestas poñen en perigo a seguridade de ciclistas e espectadores. As dúas persoas detidas na chegada da volta a Monforte xa están en liberdade tras declarar na comisaría. Unha delas é a concelleira do BNG en Ferreira de Pantón, Rosana Prieto. Ana Pontón, voceira nacional da formación, apoia as movilizacións ante a pasividade da comunidade internacional e condena a actuación das forzas de seguridade. Condenamos e criticamos a represión que puidemos ver no día de onte, onde se está intentando silenciar hasta estas protestas. Dende o Goberno aplauden as protestas pacíficas, pero advirten que non se tolerarán actuacións que poñan en risco a seguridade. No obstante, animo también a todas las personas que participen en esas protestas de buena fe a no consentir que grupos organizados que están protagonizando actos o conatos de violencia ensucien la imagen que España está dando al mundo. Dende a organización sinalan que este tipo de accións poñen en risco os corredores, o público, pero tamén as persoas que as provocan. Ana Pontón tamén cuestiona o papel do Goberno. Creo que esa dureza o Goberno do Estado debería de deixala para romper dunha vez con todas relacións diplomáticas co Estado de Israel. Dende o PSDG, José Ramón Besteiro evitou referirse ao acontecido onte e asegurou que o importante é pôr no foco que está a acontecer en Gaza. Centrémonos neso, non? Nesa reivindicación que se poña fin a esa masacre, a ese xenocidio, que haxe un alto el fuego xa real. Hoxe é día de descanso en la Vuelta. Mañá a etapa partirá de Poio e percorrerá 167 km ata chegar a Mos. Diferentes asociacións e organizacións pro-palestinas xa convocaron movilizacións. Pedro Sánchez cede a presión dos seus socios e intensifica a súa ofensiva contra Israel. Presenta un paquete con 9 medidas que contempla o embargo de armas por lei para intentar frear, o xenocidio en Gaza. A reacción de Israel non se fixo agardar. María. Non se fixo agardar ante a Israel, di que este anuncio do Executivo de Pedro Sánchez únicamente tenta tapar os seus casos de corrupción e engaden tamén que nin a vicepresidenta Yolanda Díaz nin a ministra Sira Rego son benvidas neste país. Son unhas medidas que anunciou Pedro Sánchez esta mesma mañá a primeira hora dun xeito sorpresivo nunha declaración institucional e que non convencen prácticamente a ningún dos grupos parlamentarios. O seu socio de goberno, Sumar, di que son insuficientes, Podemos dubida de que se vayan cumplir e o Partido Popular di que son unha cortina de fumé.
Esto no es defenderse, no es ni siquiera atacar, es exterminar a un pueblo que está indefenso. España endurece a súa posición contra Israel, unha volta de rosca que contempla 9 medidas. A primeira, a prohibición por lei da compravenda de armas. Para añadir presión sobre el primer ministro Netanyahu y su gobierno, o paquete tamén veta o paso por territorio español de avións e barcos con material de guerra. O obxectivo, di o presidente, é intentar frear o xenocidio en Gaza. Sabemos que todas estas medidas no van a bastar para frenar la invasión ni los crímenes de guerra. Parte destas medidas eran bellas reclamacións dos socios de coalición. Yolanda Díaz exixe máis. Pide pechar a embaixada en Tel Aviv. E Podemos desconfía. Supone la asunción de que lleva 2 años mintiendo. O Partido Popular acusa a Sánchez de actuar baixo presión dos seus socios e reclama un consenso en política exterior. Que busca desviar el foco absolutamente sobre la situación escandalosa que tiene encima. A reacción no goberno de Netanyahu foi inmediata. Acusan o Executivo español de antisemita e corrupto e prohíbenlles a entrada no país á vicepresidenta Díaz e á ministra Sira Rego. España mantivo nos últimos meses varios contratos vixentes con Israel sobre armas e municións. Un deles, un contrato cun valor de 6,5 millóns de euros para a compra de municións, provocou serias discrepancias entre os socios de goberno. Tienen que ser revocados. Foi no mes de maio. Pedro Sánchez e Yolanda Díaz levaron a xestión. Dende Sumar negaron que houbera unha crise no goberno por este asunto, pero Moncloa fixo que Interior rectificara e o ministro no Congreso asumiu o erro. Al margen de desajustes o errores puntuales que no me importa reconocer y asumir en primera persona. O PP falou de decisión arbitraria. Es curioso que los mismos que se rasgan las vestiduras por comprar un fungible, que es una bala para una pistola, de la Policía o de la Guardia Civil, permitan unha compra masiva de gas ruso. E anunciou unha denuncia ante o Tribunal de Contas. Un home de Melilla de 25 anos está entre as vítimas mortais do último atentado de Hamas en Xerusalén. 2 homes armados subiron a un autobús e comezaron a disparar contra os pasaxeiros. O ataque deixa 6 mortos e 15 feridos, 7 deles graves. Os terroristas foron abatidos polo exército israelí. O presidente do Tribunal Constitucional entregoulle esta mañá ao rei Filipe VI a memoria de actividades do ano pasado. A institución foi protagonista nos últimos meses polas sentenzas sobre os seres de Andalucía ou pola amnistía os condenados polo Procés en Cataluña. Dos seus 12 membros, 4 deles rematan o seu mandato en decembro. Entre eles, o propio presidente do Tribunal, Conde Pumpido. Leire Díez afirma que nunca falou directamente con Pedro Sánchez. Pasou hoxe polo Senado a exmilitante do PSOE expulsada do partido tras os audios da UCO nos que ofrecía pactos coa Fiscalía a cambio de información sobre os investigadores dos casos que afectan o entorno do presidente. Leire Díez plantouse no Senado e negou ser fontaneira do PSOE. Porque no soy fontanera, señora, soy periodista, igual que a usted no le gustaría que le llamaran otra cosa siendo senadora. Defendeu o seu traballo como xornalista de investigación e negou render contas a Santos Cerdán. Ni política, ni personal, ni de colaboración ni oficiosa, creo que ha dicho. Tamén asegurou que non coincidirá con Aldama ata o día que increpou na súa comparecencia de prensa. Es que no le conocía de absolutamente de nada. A exmilitante socialista sinalou que teñen probas da participación de xornalistas na xeración de novas que daban lugar a investigacións. Adiantou que vai denunciar o xornal El Mundo por unha información en que indican que Díez lle pedirá a Coldo que non involucrará a Cerdán no caso. Porque es que me gustaría que alguna de las cosas fuera cierta, pero es que no he estado en la chalana en mi vida. Y con lo cual es que estoy cansada de estar en sitios que no he estado. Sobre os audios que están a ser parte dunha investigación xudicial, evitou responder. Terá que comparecer nos xulgados o vindeiro mes de novembro. Esta semana votarase no Congreso dos Deputados a redución da xornada laboral. O Goberno non conta cos apoios necesarios. Os de Puigdemont son imprescindibles para que saia adiante a medida e polo de agora seguen no non. Hoxe, os sindicatos anunciaron movilizacións e confían en que os grupos cheguen a un acordo. Por tanto, desde el punto de vista económico, creemos que es una medida eficaz y lo es para ganar calidad de vida. Queremos trabajar menos para vivir mejor. Clara
y lisamente. Se puede decir más alto, pero creo que no se puede decir más claro. Os accionistas do Sabadell que o desexen poden aceptar dende hoxe a OPA do BBVA. Teñen de prazo ata o próximo 8 de outubro. A intención do BBVA é ir adquirindo accións do Sabadell ata tomar o control total. Para iso precisa que acepten polo menos a metade dos accionistas. Deles depende que a operación prospere ou fracase. Trátase da primeira OPA hostil que se produce no sistema financiero español nos últimos 40 anos. O Goberno galego aproba o proxecto da Lei do Clima co obxectivo principal de que Galicia acade a neutralidade climática no 2040. Gloria. Sí, efectivamente, son 10 anos antes do obxectivo marcado pola Unión Europea para conseguir ese equilibrio entre a cantidade de gases de efecto invernadoiro que se emiten á atmosfera e os que se eliminan. Para conseguilo, a Xunta vai poñer en marcha unha serie de medidas, entre elas vai establecer criterios verdes en toda a contratación pública e poñer en marcha incentivos para que os empresarios se impliquen tamén na reducción das emisións á atmosfera. Ademais, tamén se van crear refuxios climáticos para que os galegos e, sobre todo, as persoas maiores poidan afrontar mellor as vagas de calor que cada vez son máis habituais na comunidade. A futura Lei do Clima de Galicia busca preparar mellor a nosa comunidade ante episodios meteorolóxicos extremos. Prevemos axudas para promover refuxios climáticos dentro de Galicia, tamén introdución como un criterio máis estable de criterios verdes na contratación pública ou establecer incentivos fiscais para que o sector privado tamén se apunte. En canto a refuxios climáticos, comezarán cun proxecto piloto en Ourense. Implementándose unha aplicación móvil para que a cidadanía poida ter mapas actualizados sobre illas de calor e posibles zonas de refuxio. Esta lei fixará o clima como eixe transversal de todas as políticas da Xunta porque, explica a conselleira, o clima é saúde e tamén inflúe na nosa economía. Galicia quere estar a vanguarda a nivel europeo como rexión que dá todas as garantías na procura de unha transición ecolóxica que en todo caso ha de ser xusta, sostible, pero tamén ten que ser xeradora de emprego verde. Con todos eses medios aspiran a que Galicia consiga o equilibrio entre emisións de gases de efecto invernadoiro e a súa absorción no 2040, 10 anos antes do límite que fixa a Unión Europea. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, vai comparecer mañá no Parlamento de Galicia para facer unha análise deses incendios forestais que afectaron a Galicia. Dixo que tamén vai explicar as medidas que vai poñer en marcha a Xunta para intentar reducir o risco de lumes no futuro. Alfonso Rueda asegurou que non descarta cambios, dixo, na estrutura que leva a xestión forestal en Galicia. Con todo, asegurou que de ser así se fará de forma sosegada, explicou que agora non é momento xa que a prioridade é axudar a atender a todas aquelas persoas que se viron afectadas polos lumes. Mañá na comparecencia falarei deso, centrarme primeiro nun análisis do sucedido, das medidas que imos implementar e se despois eso leva a algún cambio de estruturas, pois farase, pero podo asegurar que todo o que queremos facer podemos facelo neste momento coa estrutura actual. Insisto, non o descarto, pero creo que ahora mesmo anunciar iso, como fixo o presidente do Goberno, e non facer nada máis, creo que non é útil. A vendima vai chegando ás diferentes denominacións de orixe galegas e hoxe comeza na de Monterrei. Foi unha das zonas máis afectadas polos incendios, pero por fortuna o lume apenas alcanzou as viñas e de feito esperan unha colleita moi boa. Mesmo contan con superar a do ano pasado, que xa foi histórica, Andrea. Si ante algunha desas 29 adegas que conforman a denominación de orixe Monterrei arrincaron onte domingo esa campaña da vendima, outras como esta de Tapias Mariñán en Pazos, na que nos atopamos agardan aos vindeiros días para comezar esa campaña, unha campaña que se agarda que sea moi boa, mesmo que supere as cifras históricas do ano pasado, cando se recolleron máis de 7,5 millóns de kilos de uva. O motivo polo que se espera esas expectativas tan boa é que este ano hai 70 hectáreas máis
rexistradas nesa denominación de orixe. Outra das cuestións que podería provocar este ano especialmente aos produtores de uva son esas consecuencias negativas dos incendios que arrasaron a provincia de Ourense este verán, pero segundo nos contan os produtores, menos do 3% do seu produto foi calcinado. Hai unha cosecha de cantidad fantástica. Un equilibrio entre unhas viñas e outros está totalmente equilibrado, unha produción moi boa. Como unha cosecha en cantidad estamos falando, probablemente como a do ano pasado, que foi unha cosecha histórica. Ver estes amigos, as clases así divertidas. Conocer a miña profesora, moi ben para ser un primer día. Con este ánimo empezaron hoxe o curso máis de 300.000 alumnos de infantil, primaria e secundaria en Galicia, con ganas de reencontrarse cos amigos, pero tamén con nervios e cun pouco de sono. Custa volver á rutina despois de 2 meses e medio de vacacións, Sabela. É que hoxe remataron xa o que foron 70 días de vacacións e comezan xa oficialmente de cheo o que serán máis de 180 días lectivos no cole ata 19 de xuño. Polo tanto, é día de volta á rutina, unha rutina escolar que todos coñecemos, deberes, exames, de novo outra vez madrugóns, pero tamén xogos, compartir, aprender, pero malia que no cole, eso de volver cada ano é algo que se repite, a verdade é que sabemos todos que non hai dúas voltas á clase iguais, porque despois das vacacións todos somos un pouco diferentes, porque hai compañeiros novos, tamén profesores novos, profesoras, xente no comedor, xente que está traballando en mantemento nos institutos, nos colexios, tamén chóferes que levan os autobuses, sempre no contexto laboral da educación hai moitas novidades e este ano ademais tamén hai máis profesores, máis que nunca en Galicia, 153 máis que o ano pasado, e tamén hai outra novidade, hai menos alumnos que nunca, 4.000 menos. Iso é así, esta actividade xa en marcha, acaban de comer aquí estes alumnos de Vedra, volven ás clases de novo e así está sucedendo hoxe en máis de 1.200 centros escolares públicos e privados que hai en toda Galicia. A moito xa lles tardaba este día. Xa contaba os días esta semana toda, cantos días quedan, mami, quere volver? Custoulle moito quedarse dormido, porque, bueno, xa sabía que viña. Veña, que hai que ir ao cole, e a pequena sobre todo, cole, cole, cole! A ilusión e o nervio mesturábanse ás portas dos centros educativos. Cando abriron, as carreiras que votaron para entrar revelan que había ganas de volver cruzalas. Entran correndo, que bueno, están encantados, os nenos son moi flexibles e eles queren cousas novas, non teñen problema. Se lles preguntamos a eles, confirman cal é o maior atractivo da volta. Ver estes amigos, veros outra vez, algúns, porque outros xa os vi no verán, porque podo ver os meus amigos, podo conocer a miña profesora. Agora toca volver a instalarse, despregar o material e, sobre todo, recuperar ese contacto que extrañaban dende xuño. E se os pequenos tiñan ganas? Máis ganas nós, creo, totalmente. O mellor mañán é outra cousa, pero hoxe unha alegría estupenda para todos. Porque malia que algunha rutina non se botara de menos. Horarios, prisas, discutir pola mañán, veña que non chegamos. A volta ás aulas dos pequenos tamén é unha axuda para os maiores. Volver á rutina pois tamén axuda un pouquiño a organizar a vida e... Porque o tema da conciliación, pois ben sabemos que é moi complicada, moi difícil. Volven os horarios e as rutinas escolares para máis de 300.000 estudantes de infantil e bacharelato. Son cousas de 4.000 menos que o curso anterior. O presidente da Xunta estivo esta mañá nun colexio de Vedra para desexarlle un bo inicio de curso á comunidade educativa. Alfonso Rueda destaca que este ano haberá un récord histórico de docentes, 31.766, que son 153 máis que o curso pasado. Rueda apunta que a Xunta seguirá avanzando na mellora das ratios, na atención á diversidade e na ensinanza híbrida, que combine papel e novas tecnoloxías. Este curso destinarán 132,4 millóns de euros para atender os 421.000 alumnos que haberá este ano dende as escolas infantís ata a universidade. Como decía, 132,4 millóns de euros para apoiar o esforzo que fan as familias ou os estudantes, garantindo, sobre todo, esa medida de ter educación absolutamente gratuita dende o primeiro ano de escolarización ata o remate da universidade. Hoxe vimos algunhas mochilas moi cheas e non acontece só no primeiro día de escola.
Un estudo revela que o 83% do alumnado carga a diario cun peso excesivo. Esa sobrecarga tradúcese en dores e molestias nas costas xa a partir dos 10 anos de idade. Coa volta ao cole, volven as mochilas ben cargadas ao lombo. Se levantan de dormir, lo primero que piensan es, madre de Dios, ahora me llevo la mochila encima con todos los libros que hace al colegio. Mucho peso, la mochila de mi hijo la llevaba yo. Es más en el colegio y en bachillerato. Un estudo da Confederación Española de AMPAs revela que o 83% da rapazada leva a mochila sobrecargada. Os que máis, os que teñen entre 8 e 12 anos. É unha carga que leva un ratiño na espalda. Eso, ao longo dos 9 meses do curso, pois... Nótase, o estudo di que entre os 13 e os 15 anos, máis da metade dos rapaces e case o 70% das rapazas tiveron algún episodio de dor nas costas. La mayoría se da por la desadaptación que tienen los niños, sobre todo al principio del curso, cuando han estado todo el verano sin cargar nada en la espalda. Así que buscamos solucións. Eu leva unha mochila con rodas, entonces nese sentido vai ser bastante cómoda. Pero as rodas tamén teñen os seus riscos e levan carga excesiva. Se hai moitas escaleras nos coles, son complicadas de mover. Elevan moito peso, rapaces. Puedes llevar también alguna patología de hombros por sobreuso del tiraje del hombro que llevas la mochila, entonces igual puede ser también contraproducente. Repartir o peso colocando a mochila nos dous ombreiros, cambiala dun ou outro senón, e facer algo de exercicio para ir collendo forza poden axudar a protexer o lombo e a previr molestias que logo poidan cronificarse na idade adulta. A volta ás aulas é especialmente estresante para os alumnos de bacharelato. A presión por acadar unha determinada nota fai que vivan estes cursos con especial angustia. Segundo un estudo promovido pola OMS, o estrés académico disparouse nos últimos anos e afecta máis do 40% dos estudantes entre 17 e 18 anos. Foi bastante duro chegar a nota, moito agobio. A verdade é que foi bastante estresante, sobre todo segundo de bacharelato. Sí, moita ansiedade, falta de sono, dormía moi poucas horas e ainda por encima afectaba máis. E a lembranza que teñen do bacharelato aqueles que acaban de entrar na universidade, o aumento da competitividade disparou o estrés escolar que non deixou de medrar dende 2010. Comeza xa na ESO, pero entre os 17 e 18 anos afecta a 4 de cada 10 estudantes, especialmente as rapazas, máis da metade. Acadar a nota que precisamos é un dos principais factores. Sí, estaba moi pendiente da nota, necesitaba unha nota de corte bastante alta. Choros a raudales, sí. Y estás aí como estresado o pendiente de tengo que sacar esta nota, pero... Competición del mercado laboral, la competición del mercado también académico, después también el miedo de los adolescentes a perderse cosas, a irse con su grupo de amigos a una ciudad, a quedarse rezagados. Un estrés que tamén se traslada ás familias. Moito peor que a min. Por qué? A miña nai estaba sempre super nerviosa, esperando as miñas notas. Eu vivín eso ca miña filla, sobre todo, porque era moi exixente. Eso costoulle enfermar, chegou a enfermar. Que intenten quitar la mayor presión y la mayor carga de cara a sus hijos. E no caso dos estudantes, facer exercicio, cuidar o sono, a alimentación e as relacións sociais. Cuiden también estas otras áreas de su vida que no sean únicamente el rendimiento académico. Ao final todo remata, o esforzo vale a pena. Entre eso no, siempre hai diferentes opciones. Pois sexa na FP ou na primaria, a partir de agora tocará estudar. A música pode axudar, pero non a todos nin serve calquera tipo de música. Os especialistas recomendan algo tranquilo como isto que fomos buscar hoxe. Unha fuga de Bach brota da guitarra de María, alumna de último curso no Conservatorio de Vigo. É un exemplo ideal do son recomendado para concentrarse. Intentar evitar música que sea moi con muchos contrastes, fuertes pianos, rápido, lento, es mejor algo pausado. Non é o mesmo que estés paseando polo Parque do Castro, que te vayas ali ao centro da Gran Vía e haxa un montón de tráfico. Pois na música ocorre exactamente igual. Algúns estudos din que a música relaxa, outros que estimula a concentración. Se ten letra e a comprendemos, ollo pode acabar distraendo. A ver, axúdame porque relaxame, entón concéntrame mellor. Pero hai veces que poño algunha canción que xa valme un pouco a cabeza, entonces... No, si no,
No me centro. Estar en casa tranquilo, sin nada que te despiste. En casa y andando por casa, por la habitación, y hablando en alto. E incluso a tele. Moi curioso que tivemos un par de alumnos que dicían que eles coa tele simplemente ver o movimento das persoas que tamén se concentraban. Ese es música como María, coa música a outra parte. A min o que me suele axudar bastante é estes típicos audios que hai en YouTube de ruido blanco ou algo así, que como que aíslan moito os sonidos externos. Sempre é fácil e menos se as prazas son gratuitas. Por iso, non é a primeira vez que vemos situacións como esta. Peóns que tentan gardar a praza a pesar de que chegan outros coches que teñen dereito a estacionar aí e non lles deixan. O comportamento pode parecernos máis ou menos cívico, pero que ademais é ilegal. Nuns minutos saberemos de canto é a multa que poden poñernos por facer iso. En Vigo buscan o autor do atraco a un supermercado. Entrou no establecemento coa cara tapada, ameazou a unha empregada cunha navalla e unha xiringa e fuxiu coa caixa registradora. A policía traballa coas imaxes das cámaras de seguridade para identificalo. Sucedeu a plena luz do día neste céntrico supermercado de Vigo. O atracador entrou no establecemento coa cara a cuberta e ameazou a unha empregada cunha navalla e unha xiringa. Nese momento tamén había clientes no interior. Estaba mi compañera en caja, había una persona fuera, pues como muy inquieta, muy tal. Mi compañera se dio la vuelta para cobrar. Y entró, la cogió por detrás, la zarandeó, la golpeó. Llevaba una navaja y una jeringuilla y la sacó justo aquí, la sacó fuera también. Y los clientes, pues obviamente al ver la jeringuilla se echaron para atrás. Que ella estaba dada la vuelta, la cogió por detrás y arrancar y no arrancar fue nada, un minuto. Foi o tempo que tardou en facerse coa caixa registradora e fuxir con ela e con toda a recadación. La arrancó cable y todo para adelante. Tiró caja, tiró pantalla, tiró absolutamente todo. Llevó absolutamente todo lo que había en la caja y evidentemente pues los domingos son días muy fuertes. Os afectados piden máis vigilancia na zona para evitar situacións como a que viviron e confían en que as imaxes das cámaras de seguridade axuden a identificar o atracador. Nosotras estamos inquietas porque es verdad que no pasa ni una sola patrulla de policía, nada. O sea, nada. Yo creo que por lo menos podrían darse una vueltecita y cuidar los comercios. Digo yo, no sé. A policía traballa coas imaxes de seguridade e recolleu pegadas no supermercado. Tratan de identificar e deter o autor dos feitos. Máis cativo foi o botín que conseguiron os ladróns nunha tenda de móviles na Coruña. Os delincuentes, 2 homes, utilizaron a tapa dun sumidoiro para escachar o escaparate onde se exhibían varios teléfonos que resultaron ser só maquetas sen valor económico. Moito máis elevada será a factura polos danos que provocaron na tenda. En Poio comisaron 50 kilos de marihuana. Procedían dunha plantación na horta dunha vivenda unifamiliar da parroquia de Campelo. 51 kilos de plantas de marihuana que xa estaban para recoller. A Policía Local de Poio comisou todo este material que gravou e pesou xa cortado nas súas dependencias. Estaban nun terreo particular dunha vivenda encaixada entre outras propiedades particulares na parroquia de Campelo. O veciño que lle requisaron a droga fora investigado por conectarse fraudulentamente aos cables eléctricos e unha comprobación rutineira de como estaba a situación levou a este achado. Os axentes chamoulles a atención o vizosa que estaba a plantación de marihuana, con exemplares que incluso superaban os 2,5 metros de altura. Así as cousas, o propietario está a ser investigado por un presunto delito contra a saúde pública. Esta é a terceira intervención deste tipo en Poio nos últimos anos, pero é o caso máis voluminoso. A investigación continúa aberta. Tamén incautaron marihuana en Rivas de Sil, en Lugo. A Garda Civil requisou 41 plantas de cannabis de case 2 metros de altura e listas para a colleita. Os axentes localizaron a plantación preparada con rega con mangueiras e empezaron a vixiar a parcela ata que identificaron unha persoa que ia con frecuencia para comprobar o estado das plantas. Trátase dun veciño de 37 anos investigado por un delito contra a saúde pública.
As artimañas para tratar de eludir os controis de alcolemia son incontables, pero é moi difícil que dean resultado. En Lugo acaban de condenar un conductor que dera positivo despois de ter un accidente e que trataba de convencer a xuíza de que non bebera moito, que o que pasaba era que estaba moi canso de traballar. Alejandro. Sí, a xuíza deu por probado que conducía baixo os efectos do alcohol e desbotou a versión que deu o home durante o xuízo oral. El achacou este incidente a que estaba moi canso despois dunha longa xornada de traballo. Os feitos aconteceron en agosto de 2024 aquí nesta confluencia entre a Ronda do Carme e a Rúa de Santiago. Seuse da vía e bateu contra un sinal vertical e tamén contra un semáforo. Nas probas de alcolemia feitas in situ deu 0,49 e tamén 0,47 e el dixo que só bebera 2 cervexas. Agora, a xuíza impúxolle unha multa económica de 1.080 euros e tamén a retirada do carné de conducir durante un ano por un delito contra a seguridade viaria. Grazas, Alejandro. As prazas para aparcar nas rúas son un ben moi escaso nas cidades e por iso non é raro ver algún peón gardándolle o sitio ao conductor. Esa práctica é motivo de moitas discusións, pero é que ademais é ilegal e pode supoñer unha multa. No, para, que este aquí teño reservado para min. Este xesto que acabo de recrear é algo bastante habitual e que adoitan facer os peóns cando ven un sitio e queren reservalo para aparcar o seu coche, pero compre recordar que ademais de poñerse en risco é algo que non se pode facer e que pode acarrear sancións que van dende os 80 euros a tor 200. Un artículo 122.6, cando existe refugio ou calquer zona para os peatóns, o peatón non pode permanecer no arcén, nin tampouco pode permanecer na calzada, sendo sancionable con 80 euros se é unha falta leve ou incluso hasta 200 euros se é unha falta grave. A pesar destas posibles sancións, tendo en conta a dificultade de algunhas zonas para aparcar, moita xente arriscas igualmente con tal de conseguir un sitio onde poder deixar o coche. Si, eu xa teño feito. Mentre non te collan, non? Eu se vou nunha furgoneta e van dar a volta para aparcar e me din ponte aí de pé e me ven un coche e digo que non, estou esperando a que veña unha furgoneta para aparcar. Porén, as sancións non son o único. Este tipo de actos poden desembocar tamén nunha posible liorta entre o peón e o condutor que trata de aparcar. Podes atopar con xente que dalle igual, en plan que che ven pasando o tema, pero hai outra que pode intentar aparcar e como teñas un pouco así metido na cabeza que non se vas a quitar, igual tes un problema, levante por diante. Alguna liorta pode haber fijo, al final depende de la persona, habrá alguno que no le importe y otro que pues quiera meter el coche por sus narices. E ollo o calote que están sufrindo algúns condutores, o do falso mecánico. Os estafadores convencen as vítimas de que teñen un problema grave no coche e ofrécense a reparalo. En Parla, en Madrid, acaban de deter un grupo especializado neste calote. Cobraban ata 9.000 euros por reparar esas falsas avarías. Os tres están xa en prisión acusados de pertenza a grupo criminal, estafa e un delito contra a seguridade viaria. O plan para implantar o coche eléctrico en Europa debátese entre os diferentes intereses empresariais. A Comisión xa aceptou atrasar a entrada en vigor do recorte das emisións e agora o sector da mobilidade eléctrica teme que se relaxe tamén o obxectivo de prohibir os vehículos contaminantes a partir de 2035. Pídenlle a Bruxelas que se manteña firme. María. Si, máis de 150 empresas e organizacións do sector da mobilidade eléctrica enviáronlle hoxe á presidenta da Comisión Europea, a Ursula von der Leyen, unha carta para pedirlle que non ceda ante as presións de algúns estados e que se manteña firme ante o veto da venda de coches con emisións CO2 a partir do 2035. Advirten de que non cumprir con ese obxectivo suporía poñer en risco miles de millóns de euros investidos xa en fábricas de baterías, en infraestructuras de carga e novos desenvolvementos tecnolóxicos. Ademais, aseguran que atrasar esa transición suporía abrir a porta a competidores como a China ou os Estados Unidos, que agora mesmo xa están avanzando con paso firme neste sector. Por iso, exixen unha mensaxe clara e que dé a confianza tanto a investidores como a consumidores. Precisamente, a vindeira semana, aquí en Bruxelas, terá lugar unha reunión clave para decidir os próximos pasos a seguir neste eido.
E centos de fieis congréganse a estas horas no Santuario dos Milagres de Baños de Molgas. É o día central dunha das romarías máis importantes e multitudinarias de Galicia. Desde primeira hora do día hai movimento en Montemedo. Centos de veciños chegan ata o santuario a pé tras camiñaren durante a noite. Saímos ás 5 e chegamos ahora mismo. Traemos sempre unhas linternitas aí que papolas. Como tiñamos lúa chea, nin eso nos fixo falta. O Santuario dos Milagres, na Serra de San Mamede, data do século XVIII. Ergueuse no lugar onde unha pastora da zona asegurou ver a Virxe no oco dun carballo. Os fieis acoden cada ano con candeas e exvotos para pedir e para agradeceren os milagres que lles fixo a Virxe. Xa algúns. Ahora quédame que me sana dos pés, que me dan un pouquiño, pero en fin. Nos sentemos moi bien aquí, moi bien, como si... A explanada do santuario enchese de xente para a misa central do día, que é a misa do mediodía, seguida da procesión da Virxe dos Milagros. A xente, como poden ver, trae os seus propios asentos para poder presenciar esa misa. Canda o Rosario dos Fachos, a procesión da Virxe o acto máis multitudinario discorre pola explanada do santuario, ateigada de xente, malia ser un día de semana. Son números que van cada vez a máis, é unha cousa moi chamativa, que son precisamente novos, que son familias novas, que son familias cos seus nenos. Son a fin de semana pasaron por aquí entre 80 e 100.000 persoas. Tamén hoxe é día de festa en Porto do Son. Nesta vila mariñeira agardan o final do verán para honrar a Virxe do Carme. Iria. Si, a diferencia de moitas outras vilas mariñeiras que o celebran en xullo, aquí o día da patrona do mar é o 8 de setembro. Os mariñeiros de Porto do Son renden homenaxe á patrona do mar neste día no que se cumpliron todas as tradicións. Os confrades baixaron a imaxe dende a capela da Atalaya ata este peirao, onde a embarcan para formar parte dunha peregrinación marítima na que se botará un ramo ao mar como ofrenda floral aos falecidos no mar. Un acto moi emotivo que dá pistoletazo de saída a 3 días de moita festa e verbena que pechan o verán nesta vila mariñeira do Barbanza. Sempre bonito. Acompañar a Virgen este día é un honor. Ai, si, a Virgen do Carmen para nós é todo. É todo. A coordinación parece que faga que pese menos, pero bueno, ten o seu peso. Ao final, sin todo mar, a cuanto que sea, non? Era mellor que se celebrase o propio día do Carmen, pero claro, tantos pueblos mariñeiros temos aquí en Galicia que claro, se vamos a facer todos o mismo día, daquela non habría orquestas para facer tanta actuación. E a sorte sorriulle a cidade da Coruña esta fin de semana con 2 premios importantes. O venres a noite a Primitiva deixou case 1.200.000 euros a un único boleto selado nunha administración da Rúa de Barcelona. E o sábado tocou o primeiro premio do sorteo extraordinario da Lotería Nacional, desta volta no barrio dos Castros. Non é a miña suerte. Esta mañá eran moitos os que se achegaban ata esta administración da Rúa Barcelona para comprobar os seus boletos. Querían despexar a incógnita de se serían eles os agraciados con case 1.200.000 euros. 6 acertos, porque se fora con reintegro entonces levarían o bote. Sabemos que viña cos números marcados e non sabemos moito máis, por ahora non apareceu todavía o propietario ou propietaria e contamos de que é unha persona de aquí. Bueno, 1.000.000 de euros xa acaso teño, pero bueno, para partir coa familia. Primero tapar agujeritos e vivir con tranquilidad. Eu estou viuda, así que mira, darlle aos fillos. Pero é que nesta mesma administración que no 2022 repartiu 180 millóns de euros no gordo do Nadal, deron hai pouco outro premio importante. Foi o primeiro premio dunha lotería de sábado, que eran 60.000 euros a un décimo e repartimos 10 décimos. E iso foi no mes de xuño. E precisamente este sábado tocou na cidade herculina o primeiro premio da Lotería Nacional. Non sabemos fijo lo que fue. A ver, 150.000 euros al décimo e non. Nesta administración dos Castros saben que venderon polo menos un décimo, pode que máis. O que non saben polo momento é a quen lle tocou.
Por se acaso, a sorte chama tamén a administración de lotería máis famosa de España. Vexan as ringleiras kilométricas que había esta mañá ás portas de Doña Manolita no centro de Madrid. Ninguén quere quedarse en lotería de Nadal, que sempre se pon a venda en xullo. Xa ven sendo tradición que os turistas que visitan a capital non marchen sen levar décimo. Moitos tamén aproveitan para compralo agora e evitar as aglomeracións de novembro e decembro. Na Terra Cha están en plena campaña de recollida do miño e a colleita é cativa por mor do tempo seco deste verán. As plantas xa están bastante amarelas e as espigas son moito máis pequenas que en campañas anteriores. As recolledoras traballan xa a pleno rendemento nas leiras de millo de Castro de Rei. As expectativas non son moi boas este ano, o tempo seco non beneficiou, especialmente nas sementeiras de ciclos curtos. Na zona de aquí metemos ciclos que suelen facerse nuns 90-95 días. Que pasa? Que esos ciclos este ano fixéronse moitísimo antes porque non houbo humidade. Entonces, ao non haber humidade, o tamaño de espiga é moitísimo máis pequeno, a planta moito máis seca. Aquí, concretamente, botamos máis de 2 meses sin querer unha gota de auga. Ben vedes, está xa a espiga hacia baixo, quedou con talla pequena, bueno, é un ano moi complexo, non? De pouco serven xa as chuvias de comezos deste mes. Concretamente para este millo xa chegan moi tarde, non? Isto tiñanlle que haber caído fai 1 mes e medio aproximadamente e se se houbera feito un millo distinto, outro tipo de calidade, unha espiga moito máis completa, pero bueno, no momento da floración do millo non quedou nada de auga, nin había sequera orballo. Non se vai sacar gran cousa daqui, non? Unhas por seca e outras por exceso de agua. A última campaña era excepcional, como non se lembraba en máis de 20 anos, pero as intensas chuvias deixaron moitas leiras impracticables e foi necesario recorrer a máquinas equipadas con eirugas. Aínda así quedou moito millo sen recoller e iso foi atrasando todo. Retrasarse nos cultivos de outono, tamén nos retrasamos nos de primavera e en primavera tampouco se deu entrado porque aínda estaban as fincas moi molladas e ao final, eso foise alargando, non? Curiosamente, as leiras que se sementaron máis tarde este ano son as que teñen mellores expectativas porque coincidiu o tempo húmido coa súa floración. Comezamos a semana con tempo fresco e con nubes, aínda que hasta ahora xa vai gañando terreo o sol. Vémolos na imaxe en directo de Fisterra. O ceo está despexado case por completo e, iso sí, as temperaturas son frescas, quedarán nos 20 graus de máxima. E o panorama é moi semellante no interior, vémolo tamén nas imaxes da cidade de Ourense. O ceo está despexado, pero tampouco aí van pasar calor. Hoxe non está previsto que superen os 25 graus. Lembren que poden ver estas e outras cámaras sempre que queiran en g24.gal. Estas temperaturas frescas contrastan coa tónica deste verán, considerado xa como o máis cálido en moitas zonas de España. Tamén aquí, en Galicia, vivimos episodios de calor excepcional con moitas xornadas consecutivas de noites tropicais, é dicir, por riba dos 20 graus. Estas noites calorosas elevaron a mortaldade ata un 3%, segundo un estudo internacional liderado pola Misión Biolóxica de Galicia. Acaban de publicarse os resultados dun estudo de investigación internacional liderado dende o CSIC pola Misión Biolóxica de Galicia. Buscaban os efectos que as noites tropicais podían producir na saúde. Analizaron máis de 14 millóns de mortes en 178 cidades de 44 países. Descubriron que un 3% delas foron a consecuencia dos cada vez máis frecuentes episodios de noites tropicais. En España avaliaron os datos de 42 capitais de provincia. Dentro de España tenemos sobre todo Córdoba y Granada, pero después, por ejemplo, si nos movemos a Galicia, tenemos Ourense. As noites máis perigosas son durante a primeira vaga de calor do verán porque os corpos aínda non están adaptados. La primera siempre es más mortal y va a más riesgo que después al final del verano.
É a primeira vez que un estudo pon o foco nas temperaturas nocturnas porque a noite é o momento que o corazón necesita para baixar o ritmo e recuperarse do estrés térmico xerado durante o día. La termorregulación, el trabajo del sistema cardiovascular, pero también respiratorio, está en marcha y eso hace que el ritmo cardíaco no puede bajar, tiene que estar en un cierto nivel para poder realmente perder ese calor. Esta evidencia científica é o punto de partida para implementar medidas de prevención ante as cada vez máis noites tropicais, non só aclimatando a temperatura nos fogares, senón tamén nas propias cidades, que sempre acumulan máis calor que no rural. Lo que tenemos que hacer es poder reducirlo, eso es aumentando vegetación, aumentando la posibilidad de ventilación dentro de la ciudad. La evidencia científica está ahí, ahora hay que plasmarlo en acciones. Ben, estábamos escoitando logo esas altas temperaturas e as súas consecuencias, todo por detrás do cambio climático, e agora, se lles parece, vemos como vai ir esta tarde, unha tarde na que, en canto a temperaturas, pouco que decir, porque falamos dun descenso que tamén foi das mínimas e será unhas horas centrais das máximas. En canto ao estado do ceo, falamos de nubes e claros, circulación de norte que se vai encargar de que vayan baixando esas nubes, un pouco máis cuberto neste terzo máis norte, despexado provincia de Ourense e sur da provincia de Lugo. Pero como cada día, se lles parece, en canto rematen os deportes, falamos máis devagar do tempo. Así se viu en distintas partes do mundo a eclipse de lúa da pasada noite, coñecida tamén como lúa de sangue, polos tons avermellados que a luz do sol deixan na superficie do satélite. Aquí, en Galicia, só puidemos contemplar os últimos minutos deste fenómeno. Para ver a seguinte eclipse total de lúa, haberá que esperar a noite bella do ano que ven.